Fillo, que fas? Pois agora non estou facendo nada. Isto non pode ser así, tens que facer algo. E que propós que faga? Agora que dix isto, pois como non che importa nada do que acontece na Terra, como o quecemento global e estas cousas, mañá vas a aprender a reciclar e xa que tes a tarde libre, imos ir ao monte para que vexas como está. Agora que xa estás aquí, vouche ensinar a onde botar cada cousa nos diferentes contenedores. Mentres estabas traballando na televisión botaron unha reportaxe sobre o quecemento global e as cousas das que me falaches onte. E a verdade é que isto é moi preocupante. Bueno, chegamos por fin aos contenedores. O azul é para o cartón e papéis, o amarelo para os envases lixeiros e o verde para o vidro. Pero tamén hai outros, como o cubo verde onde se tira a materia orgánica. E onde van a parar os aparellos como a neveira? Os aparellos que non caben no contenedor, como a neveira, lévanse ao punto limpo. Sube, fillo! Vale, xa vou. Viches o porco que está ao monte? A verdade é que está moi porco e hai que facer algo para remedialo.